Nadal. É unha antiga festa para celebrarse o solsticio de inverno e o comezo dun novo ciclo. Agora, o Nadal é unha festa religiosa, celebrase o nacemento do neno, Deus Xesús. A música tradicional galega ten diferentes manifestacións. Para o Nadal participase en grupo, pedindo aguinaldo, cantando reis nas comidas familiares, sempre en grupo. Todos sabedes alguna cançoniña. Fálanos do nacente de Xesús. Coñecedes esta? Temos os nadais, as rondas, os arrinovos, os aguinaldos, os manules, as xaneiras e os cantos de rei. Os nadais son villancicos, as panxoliñas e os romances. Grupos de nenos e nenas saen cantando polas rúas na noite boa. En Pontedeume continúase esta tradición. Seguro que algún de vos vais a ir este ano. Entre o 25 e o 30 de decembro, os homes acompañados pola gaita cantaban as rondas nas notas solteiras. Mago que por aquí non conservemos ese costume. O canto máis antigo é o Ano Novo. Pídese que o novo ano comece con ventura. Escoitade isto. Os manuales cantan os primeiros de xaneiro para felicitar os que se chaman Manuel ou Manuela. Pontedeume unha destas cantigas repítese polos nomes. Coñecedes Manuel que hai Manuel? As xaneiras son os cantos que se interpretan entre o 1 e o 5 do primeiro mes do ano. Os aguinaldos vaise polas casas pedindo comida para logo o grupo que canta. Escoitade o que se pide neste aguinaldo. Aguinaldo pido con disposición. Todos estos resmos, baixas de turrón. O aguinaldo vimos, o aguinaldo andamos. Se nos dan as babas, tamén as tomamos. E logo veñen os reis para recoller o aguinaldo dos vecinos. Síguese cantando sempre de casa. Inventábanse coplas para cada vecino. Non tiñan que ser religiosas. Do que se trataba era de facer unha merenda. Cando logo de cantar o aguinaldo non era bo, podíanse cantar coplas conxuntos. Para rematar, imos cantar todos xuntos un canto de reis, que de seguro coñecedes todos. Axudar. O sería